porque queremos que se nos explique en que se baseou realmente o Goberno para a súa decisión de abandonar o proxecto do Centro Municipal de Persoas Sen Fogar, en que informe se fundamentou a cancelación do proxecto, en base a que asesoramento, con que opinión contou e con que entidades. Polo tanto, a redefinición deste centro parte, non sei de que informe especial quere que lle diga a señora Lois, podémoslo falar, podemos buscar os informes, pero fundamentalmente parte do coñecemento in situ desa realidade, desas persoas sen fogar. Vamos a ver, o pasado 19 de febreiro, a realidade do municipio da Coruña, na Voz de Galicia, manifestacións como no quiero ir a ningún albergue, ni tampoco al hotel del ayuntamiento. Lo que quiero es una ayuda para alquilar una vivienda. Y también esa vivienda en la que pueda residir de una manera digna. Non me gusta, díxeno desde o inicio, sí, levaba apenas 2 meses. Non me gusta falar dun centro municipal de atención ás persoas sen fogar. Porque, señora Mila Castro, 3 meses despois de chegar ao Goberno, xa tiña, non, como dixemos, desbotado o Centro Municipal de Atención ás Persoas sen Fogar. Pero vostede, no anterior mandato, foi concelleira na oposición e ali levantou a man en dúas mocións distintas para apoiar o financiamento por parte de outras administracións do Centro para as Persoas sen Fogar. Mocións nas que se falaba, lembre, dun centro con atención 24 horas con servicio de pernocta.